O día 18 de setembro de 1668, Cosimo de Medici, príncipe de Florencia, sae nunha longa viaxe por Europa. Os motivos son moitos: coñecer os gobernos, as culturas, as xentes. Sabe que en pouco tempo será o gran duque de Toscana. O seu destino é gobernar Florencia, a cidade da arte, unha xoia deseñada e construída polos mellores artistas de Europa. Na viaxe asistirá a festas, celebracións religiosas, representacións teatrais, amenas reunións en casas de reis, príncipes, gobernadores e cidadáns que serán descritas nas crónicas e diarios que redactaron varios dos seus acompañantes. Pier Maria Baldi, axudante de cámara do príncipe, retratou en preciosas acuarelas moitos dos lugares polos que pasaron. As músicas que envolveron a viaxe aparecen moitas veces descritas con moito detalle. O grupo de música antiga Resonet entra nese universo para descubrir unha das viaxes musicais máis apaixoantes da Europa do Barroco. Cosimo ten xa a crónica musical da súa viaxe. Cosimo entrou na carroza de campaña e, despois de ser bendecidos todos os seus cabaleiros, dirixíronse á porta de San Fridiano, da que saíu exactamente ás 8:15. O traxecto, que é moi longo, estaba cheo de xente e moitas persoas seguían a carroza correndo. Na casa do gobernador fíxose un baile moi parecido á españoleta, chamado sardano, no que cada home pode bailar familiarmente coa dama que convida. O baile está mezclado con certas variacións de chacona acompañada con estalos dos dedos, o que recorda o estilo das danzas árabes. Despois do refresco empezouse unha comedia representada polos actores públicos. O tema foi a fábula de Eco, alegrada con cantos e con bailes o uso popular, pero correspondéndose coa grande habilidade dos comediantes. Oye mi bien lo que canta. Las glorias de amor tienen en los senos, libradas las penas que el alma siente. Ay, que me muero de deseo y amor. Ay, que me muero.
Pola mañá foi a súa Alteza á igrexa do Carme, onde, nun balcón pechado por celosías, escoitou as vísperas cantadas e tocadas polos frades. Dous días máis tarde, foise a representación de Santa Teresa, engalanada con diversos aparellos voantes e máquinas, representada polos histrións, dos que o bufón é un laico. O demo reta-o ridiculamente e faille bicar o hábito no nome de Deus. Arredor da santa, certos aldeáns, vestidos como de matachíns, tocan os pandeiros e cantan como bacantes. O teatro tiña capacidade cómodamente para máis de 2000 persoas. Justicia sacra. Por sentencia tuya está mandado que esta mujer muera. Manda que tu justicia se ejecute. No revoques el fallo de tu audiencia. Frena la soberbia, desbocado. En perdiendo la silla perdí el freno. Bien se echa de ver. Justicia sacra, piedad. Piedad en esta gran discordia. Justicia pido. Yo, misericordia. Despois de cear, foise escoitar música ao convento das monxas de Santa Inés, da Orde de San Francisco, que ten fama de ser a mellor de Córdoba. Estaban 20 monxas, as máis excelentes no toque de instrumentos e no canto. Teñen un órgano, 6 arpas, 2 violíns, 3 fagotes, pínfanos, un baixo de viola e moitas guitarras. Alí foron cantados madrigais e cancionciñas belísimas con moita gracia. Empezando a noite e sendo a terceira festa de Nadal, facíase unha procesión na catedral e acompañaban moitas máscaras tocando pandeiros, guitarras, violíns e persoas vestidas de homes e mulleres que bailaban. Na hora da cea no convento de San Francisco, os pais recibiron a súa Alteza á porta da igrexa e acompañárono en procesión cantando o Te Deum ata o altar maior.
despois de cear, foi ao convento das monxas da Esperanza, onde se entretivo escoitando música ata chegar ás sombras da noite. O día 4, a súa Alteza, sen ningún séquito e sen darse a coñecer, foise moi cedo a oír a misa e a presentarse na igrexa de Santiago. Os cronistas e acompañantes de Cosimo non describiron as músicas de Galicia, pero outros viaxeiros deixaron descripcións detalladas das músicas da catedral. Domenico Lafi describe no seu diario editado en 1681. Van diante moitas pandeiretas acompañadas cada unha dunha gaita e outro instrumento feito con pel de ovella, e o tocan como se fai en Italia cos pandeiros, pero facendo moito ruído. Un grupo de mozos disfrazados van bailando diante da procesión, cambiándose de 4 en 4, tocando as castañetas. Diante do altar fan un gran círculo e despois de moitas oracións comezan a tocar e a bailar. O día 19 de marzo, Cosimo dá a orde de deixar o porto da Coruña. Ás 19 horas, hora italiana, comezaron con vento favorable a navegación cara a Inglaterra. Alí, continuaron a máis apaixoante viaxe polas músicas do barroco.